desenvolvemento industrial da cidade. Os datos son moi preocupantes cando comparamos o peso que achega a industria a riqueza xerada na área de Santiago coa que atopamos en cidades como Vigo, A Coruña, Ferrolterra e mesmo a zona da Barbanza. Un dos obxectivos desta mesa é que os participantes aquí presentes explíquenos cales son as razóns, pero sobre todo que é o que podemos facer para polo menos canalizar a súa solución e chegar ás previsións que se expoñen desde a Unión Europea no caso da nosa cidade, que no caso da nosa cidade están moi por debaixo do obxectivo recomendado por Bruxela. Pois ben, o tema Santiago Industrial temos aos nosos 5 invitados que debaterán e darán claridade a este tema. Agradecemoslle a súa disponibilidade para leválo a cabo e pasarei a presentalos dunha maneira moi resumida. Datos moito máis pormenorizados do seu currículum vitae poden atopalos na nosa páxina web. Xosé Carballo é o presidente da Fundación Arume e é CEO de Finsa, é CEO, é director executivo en términos máis coñecidos. Xoan Carmona, querido colega e amigo, é catedrático de Historia e Instituciones Económicas na Universidade, actualmente profesor emérito, e centrou toda a súa investigación na historia marítima e industrial. Natalia Nogueira é enxeñeira industrial en Organización Industrial e Posgrao en Logística pola Universidade de Vigo e é responsable da estrategia de negocio de I+D+I de Innova Labs. E Daniel Hermosilla é CEO, director executivo do Grupo Rodiñas e está especializado na fabricación e montaxe en obra de elementos fabricados de formigón. E Antón Bamonde é profesor de filosofía e ensayista e vai ser un pouco o que vai a moderar a mesa. Van a falar durante 5 minutos xenerosos, por decirlo de algún xeito, e despois abrirán, unha vez que rematen cada uno o seu turno, abrirán un debate con a concurrencia para falar dos temas que se van a debatir. Moitas gracias. En primeiro lugar, Xoan Carmona. Vale, boa tarde. Aquí comentamos, imos falar un pouco, creo, polo que nos indican, un pouco de Santiago, do Santiago Industrial, no contexto dun libro que se acaba de publicar, que temos dos seus autores ali na nosa extrema esquerda. Un pouco as dúas ideas centrais ao meu modo de ver do libro, cada quen interpreta os libros como quere, pero as dúas, tiña como 6 ou 7 ideas, pero as dúas principais eu creo que a primeira é de que a imaxe, a percepción que temos de nós mesmos, tanto no ámbito industrial como en calquera outro eido, é importante. E no ámbito industrial e empresarial é importante porque precisamente anima ou desanima o emprendemento. Se temos a idea de que aquí nunca se fixo nada, de que somos un desastre, pois ao final non vamos a estar moi animados. E se por riba esa imaxe expresase nos libros de texto dos chavales dos institutos, pois moito menos van a estar deprimidos. Esa bella imaxe dos libros de textos de instituto, que non é tan bella, que non viñeu recentemente, de que a imaxe de Galicia é o hórreo, é o castro, e é unha imaxe, e o arado tradicional, pois non anima moito, a verdad, o emprendemento. Ten un valor etnográfico, un valor histórico, un valor vivencial mesmo, pero Galicia hoxe é outra cousa. Desta forma pensamos moitas veces que Galicia non ten unha historia industrial ou non a expresamos nos textos, nos libros, e que, polo tanto, as súas capacidades ao longo do tempo demostráronse como moi limitadas. E a idea de Daniel e de Antón é que hai que asentar unha imaxe distinta. E ese é o obxectivo do seu libro, tratar de contribuir a asentar unha imaxe distinta que amose os nosos éxitos industriais históricos, os actuais, as nosas capacidades tanto de antes como de agora, tanto cara a fora como cara a dentro. A idea é un pouco de promover vocacións empresariais, de promover unha industria de seu para Galicia. E a segunda idea, das moitas que ten o libro, que a min me parece importante, moi relevante, é a de que eles detectan, a traveso dunha cartografía de empresas que realizan, que hoxe en día existe, xunto con industrias máis antiguas, pero que existe, máis maduras, unha xeración de novos industriais
que non son vinculeiros, herdeiros de bellas industrias, membros de dinastías establecidas, sino que son xente que se están abrindo camiño por si mesmos dentro dun marco moi internacionalizado e con un dinamismo moi grande. Isto, na historia, é así, simplemente. Os meus compañeros falarán máis ben da situación actual, pero se nos imos a Santiago como exemplo, como un exemplo de como hai que combatir esa idea de inmobilidade e dar precisamente unha idea alternativa, Santiago é un exemplo magnífico. A imaxe que ten Santiago en casi todos os eidos é a dunha cidade levítica e, en todo caso, funcionarial, a universidade, pois tamén pinta algo, pero, sin embargo, se nos imos ao século XIX, todos os que paseamos polas beiras do río Sarela, sabemos que aí chegou a haber 27 fábricas de coiros, que Santiago era o principal núcleo de curtido, non de Galicia, sino de toda España, o principal, que producía o 30% do total. E a xente, o vecindario de Sar, os que vivían na zona de Sar traballaban na fábrica de Picaños, na de San Nicolás, na de Ponte de Sar, os de Galeras e Carmen do Abaixo, nas do Espiño, Casas do Rego, Entre Ríos, no propio Carme de Abaixo. E o emprego indirecto dos transportistas de casca, porque era unha... nas fábricas non traballaba moita xente directamente, pero sí indirectamente, os transportistas de casca, o ámbito do que traían a casca de carballo, comezaba no que era a fabulosa carballeira de Andújar, a Carballeira de Andújar, situada, que comezaba no Castrón Douro e chegaba ás carballeiras de Boi Morto, de Touro, tal. Pero, xa tengo que ir rematando, non? Pero os industriais composteláns estaban en Sargadelos. Sargadelos, durante moito tempo, non era xa dos descendentes do Marqués de Sargadelos, sino dos comerciantes, uns industriais de Santiago, non? Bueno, un momento tamén foi da Catedral. Ou en Vilagarcía, ou en Vigo, ou en outros sitios. Santiago tiña unha proxección máis amplia que a da estricta cidade. Santiago estivo no nacemento do sector eléctrico en Galicia, a través sobre todo de Olimpio Pérez e outras casas de banca, e foi tan importante como Coruña, ainda que logo finalmente concentraríase máis ben na Coruña. No século XX, xa moitos dos aquí presentes recordamos Fundicios Franco, para que decir Finsa, Castrosúa, Televés, Udovesa, ou empresas máis recentes como Espina e Delfín, ou Espina, ou a propia Plexus, mucho máis recente, e creo que me quedan moitas, pero tampouco me vou... Entón, agora, mesmo falando de hoxe, supoño que falan os meus compañeiros, pois, bueno, está o USC, temos o polo da Sionlla, do que cabe esperar moito, que posiblemente hai que entender que é un sector no que os períodos de maduración son moi largos, entón hai que esperar, pero bueno, que vai habendo cousas e que efectivamente pode haber novas industrias das que, e algunhas que xa vai habendo, das que falarán os meus compañeiros. Por tanto, Santiago ten pasado industrial e Santiago ten futuro industrial. Daniel Hermosilla. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, eu vou a contarles un pouco primeiro os motivos un pouco de sacar este libro. Básicamente son dous. Un é o que apuntaba Carmona, que é a percepción que palpei na miña vida laboral desa desfase que hai entre a percepción e a imaxe que temos nós de nós mesmos e a que teñen fora de nós. E, entonces, como eso, hai unha diferencia enorme entre esa realidade e esa percepción, que non pasaría nada, pero o problema é que isto ten, a nivel comercial, ten uns costes importantes, porque é complicado que alguén che veña a vender un produto complexo, sofisticado, con calidad elaborado, cando vende unha sociedade atrasada, pobre, antigua, é dicir, entonces hai un diferencial aí que ten respecto a outros territorios ou respecto a outros países ou que seña que é un lastre moi importante. Entonces creo que iso é labor nosa, ninguén vai a vir a cambiar a nosa percepción de nós mesmos, somos nós o que temos que cambiar. E pois por outro lado, iba a dicir un canto, casi diría un berro de esperanza, é dicir, se algo non podemos é quitarlle esa esperanza á xente nova.
isto de pensar que non che queda outra saída que emigrar, que aquí non vai haber saída ou só vas ter se tes traballos de pouca... Dicir, temos que ser capaces, evidentemente, de desenrolar, de crealas e de convencer a nosa xente de que pode desarrollar a súa vida profesional, laboral, aquí, sea cual sexa a súa cualificación e as súas cualidades. Se non somos capaces de fazer iso, pois, evidentemente, habremos fracasado. Esos eran, basicamente, os motivos. E eu creo que sobran-nos os motivos, como dicía a canción, sobran-nos os motivos para ter esperanza, para ter referentes no pasado. Galicia foi quen de cambiar o mundo varias veces, de cambiar cousas que tuveron impacto en todo o mundo. E cousas, seguramente as coñecerán, pero eu creo que había que poñelas en valor. Xa non vou falar de Sargadelos, da primeira fundición, de todo aquilo, ou da segunda fase de Sargadelos. Onde hai unha empresa no mundo que sea capaz de vincular unha simple peza ca identidade dun territorio? Que campaña de marketing habría que facer para que alguén conseguira iso? Sargadelos conseguiu, non? Cando se botou aquel petrolero o Arteaga, que é do primeiro de máis de 400 metros, fabricado por primeira vez nunha rampa inclinada e non en dique seco, ninguén se había atrevido no mundo a construir un petrolero de tal calado nunha rampa inclinada, porque cando entra na auga, chega un momento que se apoia na auga e apoia na rampa, está no aire, partían. Viñeron os xaponeses, periodistas, os xornalistas xaponeses, a ver como se rompía. O constatar que non rompeu, evidentemente empezaron a copiar os coreanos, os xaponeses, cambiou o mundo, porque a cantidad de petroleiros que empezou a haber daquel tamaño no mundo, a disponibilidade de petróleo que empezou a haber a partir daquel momento foi dunha maneira escalar, dunha maneira exponencial, perdón. Pero aquilo fíxose en Ferrol por primeira vez, diseñado por ferrolanos, construído por ferrolanos. Cambiamos o mundo. Galicia foi quen de cambiar a alimentación en toda España, en toda Europa. Cando por primeira vez os buques factoría, é unha creación que non somos capaces de poñer no valor na súa xusta medida. Quer dizer, cando aparece un ideólogo, como era Paz Andrade, que sabía que iba a aumentar o consumo de proteínas, que había que traer pescado, pero non pescado da Ribeira, senón pescado de outros extremos do mundo, que iba a haber necesidade de construir uns buques de outra dimensión que nunca se fixa hasta aquel momento, que había que convertir aquelo nunha factoría flotante, que había que falta unha tecnoloxía de frío, que había aquí. E despois, cando chegabas con aquel pescado, había que comercializalo, metelo nas cadenas. Había outra empresa que xa estaba nas cadenas da alimentación e tal. Todo aquilo constituiu unha industria vinculada ao mar que transformou a alimentación de todos. Galicia cambiou o mundo. Referentes que é moi difíciles de atopar. Estou pensando nos Fernández, cando tiñan incluídos xente da universidade nos seus consellos de administración e foron a fábrica de Celtia creada para aproveitar os refugallos de Frigolouro. Agora estamos falando de economía circular. Ali había economía circular. A granxa escola, a vinculación entre a educación e a empresa, cousas que ainda hoxe son tan novedosas que somos incapaces de implementar ainda hoxe en día. Xa había aquí que nos facía. Cando nos anos 60, 50, final se fixo a presa de Belesar. A presa de Belesar é a primeira presa de bóveda de máis de 100 metros que se construiu en Europa Occidental. Hasta entonces, esas grandes presas, en España, na Escola de Madrid, de Camiños, había un gran grupo de presistas que eran os que diseñaban todo. Aquelo non diseñou aquel grupo, diseñou un señor na Coruña, que era Luciano de Ordi, foi construída por galegos. E a partir de entonces, Europa encheuse de presas bóvedas de máis de 100 metros de altura. Quer dicir, foi un asombro, foi unha forma de ser punteiros. Iso son exemplos do pasado. Pero do pasado, quero dicir, que non temos que ir buscar os referentes a ningún sitio, xa os temos. Pero, e a hoxe en día que temos? Eu creo que hoxe en día as últimas décadas están pasando cousas a nivel industrial moi interesantes, quer dicir, evidentemente, dos polos, despois falaremos de Santiago, pero temos o norte, con todo o que está pasando ao redor de Invités,
toda a serie de empresas que dan servicio para a implantación de tendas, de áreas logísticas en todo o mundo. Claro, cando dicen o carpinteiro de Inditex, claro, o carpinteiro de Inditex factura 100 millóns de euros. E ten a mellor tecnoloxía que hai no mercado. E ten os mellores enxeñeiros que hai, os máis especializados en ese tema. E os do vidrio, e os do aceiro, e os do metal, e os de absolutamente de todo. Pero non só iso, toda esa xente empeza a viaxar polo mundo, empeza a traballar en todas as partes do mundo, empeza a percibir como é o seu traballo en comparación con un señor de Estambul ou dun de Nova York ou de Berlín. E claro, cando se dá de conta de que está ao mesmo nivel ou mellor, o cambio que hai en esa cabeza xa non ten volta atrás. E cando empezas a ser capaz de traballar con calquer normativa do mundo, en calquer idioma do mundo, con calquer tipo de papeleo que haxa no mundo. Ese é un avance, en cuanto eso é unha empresa, sen dúas, non pasa nada, pero en cuanto empeza a haber unha masa crítica, entonces empezas a crear un tecido, unha capacidade que eu creo que non é, que hai que tela moi en conta. E a verdadeiro potencial disto non é só eso. O verdadeiro potencial é cando desas relacións verticales que pode haber con esta empresa matriz tractora, que se di ahora, poden seguir mirando para ela, pero cando empezan a mirar para o lado, empezan a ver o que fai o outro, e o demais alá, empezan a ver que poden facer xuntos, empezan a ver que xuntos fan cousas moito máis complexas, e con moito máis valor añadido, e que poden ir a mercados onde por sí solos non podían ir. Aí hai un factor importantísimo. No sur, no mundo da automoción, e todo o orbe da automoción, está pasando o mesmo, con outros matices, e ademais, toda a cantidad de empresas que dan servicio a unha empresa matriz, como é a Stellantis para a automoción, pero empeza a haber un servicio dunha calidade que se non tes unha fábrica dese tipo, non nos vas a topar. Entonces, onde están as mellores empresas de robotización? Pois, a beira das de automoción, de digitalización, de implantación de procesos. E todo ese tipo de empresas empezan a dar servicios xa non só a Stellantis, senón empezan a dar servicios aos da conserva, e aos da madeira, e aos do leite. A conserva son unhas industrias dun nivel de robotización tremendo. Todo iso derivado de ter disponible os mellores técnicos e as mellores empresas de Natalia poderá constatar. Iso é unha virtud e unha que eu entendo que é moi interesante. Depois no libro hai un momento, o libro chamase Distrito Industrial. Que é un distrito industrial? Normalmente ten un pouco de provocación. O distrito industrial era, sempre na economía se pensou que non se pode abordar grandes proxectos de gran calado nin ter rendimentos crecientes se non se aborda a través de grandes unidades de producción. Isto hasta que Alfred Marshall, o economista británico, dixo, sí, normalmente é así, pero hai casos nos que non pode non ser así. Pódese conseguir todo isto, abordar grandes mercados, rendimentos crecentes con pequenas unidades ou medianas unidades de produción, sempre cando se den certas condicionantes. Estes condicionantes son o que é o concepto de distrito. Empresas medianas, unhas subcontratan a outras, todas teñen relacións, ningunha é dominante sobre a outra, ningunha vive solo da outra, son relacións equilibradas, están asentadas todas en un mesmo territorio, teñen un gran vínculo co territorio. É dicir, forman parte da sociedade na que están asentados. Isto é moi importante. Non son empresas asentadas por unha inversión, porque hai unhas condicionantes, non. Estas empresas son moito máis resilientes que se di agora. Estas empresas non se van, a mínima de cambio, non se van a outro país porque sea máis barato, porque todos os seus vínculos, emocionais incluídos, están ali no territorio. Traballan normalmente con produto endóxeno, transforman este produto e danlle valor, co cual a vinculación co territorio é moito maior. O máis difícil de todo isto é crear, sobre todo, o espírito do distrito. O espírito do distrito é un ámbito de confianza, o equilibrio entre ser competidores a ser colaboradores.
Saber que vas a competir moitas veces, pero que sabes que para ter que ir a outros sitios ou para ir a outros tal, vas ter que contar cos demais. Bueno, pois Galicia ten condicións de protodistrito en moitos terrenos, en moitos territorios e en moitos sectores. Eu creo que aí hai un gran potencial. É dicir, eu creo moito máis todo isto que esperar sempre a ver se ven algunha gran empresa, algún fondo de inversión, algún tal. Eu creo máis de un crecimento orgánico, lento, que vai asentado sobre o territorio, sobre as nosas materias, sobre todo isto, engarzado con todos os seus proveedores. Ahora, isto é moito máis lento, non hai grandes actos de presentación. Isto é silencioso, pero que cando te des de conta tes unha... E vou rematar xa. Santiago, comparto, a imaxe de Santiago, cidade universitaria, claro, entre estes dos polos dos que acabo de falar, no medio está Santiago. Entre toda a orbe da cidade das Rías e o mundo do Gran Vigo, que por prolongación en Portugal, no medio está Santiago. Pero Santiago non o Concello de Santiago, ni siquiera a Mancomunidade de Santiago. Santiago como unha área de influencia económica que se estende pola Barcala, que se estende hacia Arzúa, hacia a Estrada, evidentemente Padrón, incluso hacia o Barbanza, e se aí non hai industria, é dicir, eu creo que das empresas máis interesantes de Galicia están en Santiago. É dicir, en Galicia non... Quantas empresas hai máis interesantes que Televés? Televés, que é dicir, que é un milagro industrial que xurdira unha cousa como Televés, falábamos no libro, é dicir, o procesado da señal de televisión francesa faixe a través de aparellos de Televés. Isto pareceme a un país como, vendelle isto a un país como Francia. Uro, está en Valga, pero para mí Valga é Santiago. O sea, decir, que pasou co mundo do aluminio? Quero dicir, sempre buscamos a explicación dos fracasos. Que alguén explique porque aquí está o maior polo de procesado de aluminio cunha cadena de valor, cando se instalou a Lúmina polo Estado, todos esos procesos aquí non se instalaron, de forma natural apareceron, e ademais deixouse de facer o aluminio primario, pero o resto de toda a cadena de valor está aí. O extrusionado, os fachadistas, os carpinteiros do aluminio, está Albores aquí, temos toda esa cadena é dunha calidad, é dunha potencia extraordinaria. Cortizo está construindo un campus. Alguén se imaginaba hai 20 anos cunha empresa privada dedicado ao aluminio a facer un campus de formación privado. É dicir, non sei, a mí sona isto a outro país, parece, verdad? Pois iso estáse dando aquí. Eu de pequeno gustaba o baloncesto, seguía a Liga Italiana de baloncesto, había Scavolini de Pesa, non dixo, que é isto Scavolini? Unha fábrica de cociñas con capacidade para financiar un equipo de baloncesto como Obradoiro. Santos é mellor que Scavolini, pero moito mellor. O Contra, outra gran noticia, outra suerte que aparecer ao mundo. O Contra, Martínez Otero. Ademais, Martínez Otero, claro, a veces lamentámonos aqueles laboratorios de formas, de sargaderos, tal. Martínez Otero ten todas unhas xornadas todos os anos onde trae diseñadores, fabricantes, xente do todo o mundo, intercambia. Pareceme que son cousas que se non houbera, habría que inventalas. Acabo rápido. O mundo da construcción, que é a metal, Santiago, as constructoras máis interesantes, das máis interesantes de España, creo, o grupo Puentes, xa remato. Puentes ten unha tecnoloxía e un know-how único no mundo na construcción de viaductos. San José está aquí tamén. San José era a empresa que construía os colegios máis rápido en toda España, por iso medrou. Pero que ademais en Santiago están os mellores estudios de diseño industrial. Está 100 litros. Aquí en Santiago temos diseñadores, empresas que diseñan barcos destos de Fórmula 1 do mar. Bueno, no Milladoiro. Imaginades, o Fórmula 1 do mar, pois iso diseñas aquí. Xa non vou entrar no mundo da biotecnoloxía, do mundo todo vinculado a tal. Vestes que está nacendo o biopolo da Sionlla, onde aí habrá empresas como Galchimia. Quer dicir que Santiago hai moita industria,
hai un tecido interesante, está nun sitio maravilloso, é o sitio onde, vindo das rías, é por onde se conecta co interior, hacia Lalín, co seu polo de Lalín, hacia Lugo, é un sitio fabuloso. Temos que pensar Santiago como unha cidade industrial, por suposto. Porque non vela como cidade industrial vai nos levar a conducir errores. Ya que remato. Boas tardes. Antes de nada, grazas ao Ateneo polo convite para estar nesta mesa. Eu son compostelana, son enxeñeira industrial e levo 25 anos da miña vida profesional dedicada ao mundo da xestión da empresa e da innovación. E teño que dicir tamén somos parte dunha promoción de enxeñeiros e enxeñeiras que estamos nos cargos directivos da maior parte da industria de Galicia. O sea que moito do que está falando xa aquí é o noso día a día. Tendo en conta a temática da mesa redonda, tamén quería referirme a este libro, Galicia, Distrito Industrial, como punto de partida para a reflexión e debate posterior con vos. Aquí o autor Antón Bamonde cita 3 motivos polos cales escribiu este libro, que son un primeiro, que xa citaron os meus compañeros de mesa, é o optimismo de cara ao futuro económico e industrial de Galicia. E eu comparto esa mensaxe. E máis pareceme o único xeito de construir un proxecto e un país en positivo e con ambición. De feito, dixe que hai 3 tipos de empresas ou de países. Son as empresas que din as que ven que as cousas pasan, as que ven como todo pasa ao seu alrededor, as que se preguntan, pero que pasa? E as que fan que as cousas pasen. Entón, creo que Galicia ten que ser un país que fan que as cousas pasen. E o libro, ademais, para fortalecer esta mensaxe, cita dúcias de empresas descoñecidas para o gran público de moi distintos sectores, de automoción, da alimentación, da pesca, da industria metalmecánica, de moitas ciencias distintas que, sen ser masivamente coñecidas, están agora exportando e competindo a nivel global con outras de igual a igual. Entón, iso creo que é algo moi a destacar do libro, no sentido de pôr de relieve que hai industria e que hai empresas, estes chamados campións ocultos, que están aí, que casi ninguén os coñece, pero que necesitan máis dimensión e máis colaboración, como decía Daniel, con outras industrias que están na mesma cadea de valor, para, entre eles, construir un produto de maior valor engadido e que poidan exportar en maior medida. O segundo motivo polo cal o libro existe é pôr de manifesto a importancia que tiveron e teñen neste momento Stellantis e Inditex. No sentido que, alrededor delas, creouse unha industria, no caso de Stellantis, no ámbito da automoción e tamén agora xa na aeronáutica, e no ámbito de Inditex, sobre todo no ámbito chamado sector contract, que son os que fan as tendas para Inditex en todo o mundo, que si ben empezaron traballando exclusivamente para Citroën e para Zara, agora xa traballan para outras moitas empresas e algunhas delas xa casi non traballan para a empresa principal, sino que traballan xa para outros sectores e empresas. E iso é un pouco ese terceiro concepto do libro, que me parece o máis interesante e o máis realmente novedoso e atractivo, que é ese concepto de distrito industrial, que se pode chamar clúster, territorio, de distintas formas, pero sí que me parece moi importante darlle un nome, porque decía un Edward de Bono, que é un pensador, digamos, un autor de pensamento creativo, o máis relevante quizás que houbo no mundo, que pensamos en base a patróns. Co cal, se non lle damos un nome ás cousas, aos modelos, ás formas de pensar, é difícil que todos entendamos o mesmo concepto e que nos podemos a traballar a crear iso que chamamos neste libro distrito industrial. Que ese distrito industrial son, cito literalmente, moitas unidades de produción pequenas concentradas nun determinado territorio onde distintas compañías asumen distintas fases do proceso productivo formando un único mercado de traballo. E precisa, primeiro, que haxa esa rede de pequenas empresas que compartan un sector en común
e que asuma cada unha delas unha parte dese proceso productivo, un equilibrio de intereses entre elas e principalmente que haxa un balance entre o que necesita cada empresa de forma individual e a misión colectiva. E isto levaría tanto a nivel sector como de cadea de valor como incluso de país. Evidentemente, os recursos son finitos e non podemos investir en todos os sectores por igual. Teremos que tomar unha serie de decisións selectivas. Pero temos, como ben decían os compañeiros, moitos ingredientes para ter éxito. En canta industrias, temos a Santiago, por suposto, a Finsa, a Televés, a Plexus, a Uro, a Validea, a Castrosúa, a Mestre Lab, a San Roc Biofarma, a Espiña Delfín, alrededor de Santiago temos en Padrón a Cortizo, a Eslavesa, a Estrugasa, ao Grupo Pontes en Sigüeiro, a Rodiñas, que ainda non era en Santiago, pero está casi, está aí en Curtis, que prácticamente está en mesma área de influencia. Entón, hai moi diversas empresas de moi distintos sectores que poderían, en algún momento, compartir unha misión en común. Por un exemplo, no ámbito da construcción e a construcción sostible, se pomos a colaborar entre elas a empresas de aluminio, vidro, formigón, madeira e construcción especializada, todas elas poden construir un produto, un edificio, un ámbito que son moito máis competitivas xuntas que por separado. De feito, por separado non van ser capaces de competir, porque o que realmente se necesita é moita maior dimensión para poder competir con outras empresas a nivel mundial. Por suposto, colaboración público-privada e que cada un asuma o seu rol. O sector privado o seu rol e o sector público tamén o seu rol, e ambos unha misión en común. E tamén destacaría ter paciencia, porque a forma en que quería acabar é que a dimensión de Taiwán canto pode ser. En relación a Galicia, Taiwán canto de a dimensión. Pois máis ou menos igual, non? Bueno, é unha illa, nós somos un territorio un pouco máis grande, pero tampouco moito máis, non? O silicio é un recurso moi escaso, ou non? Non? Silicio hai casi en todas partes. A xente de Taiwán é máis lista que a xente galega? Pois eu creo que non? Entón, por que Taiwán é o territorio do mundo líder en semiconductores? Non porque haxa ningún recurso especialmente escaso, non porque a xente máis lista que en outra parte do mundo, non porque teñan un territorio inmenso, sino simplemente porque houve unha aposta decidida. Eso sí, foi no ano 73, cando empezaron con esta política. Entón, tamén diría que unha vez que decidamos cal é a aposta selectiva como país e a nivel de Santiago, onde queremos realmente por os esforzos, e o polo biotecnolóxico é un bo exemplo, hai que ter paciencia. Hai que investir, pero hai que ter paciencia para que realmente os resultados xurdan. E a partir de aí, eu creo que comparto esa imaxe de optimismo con Antón e con Daniel, que realmente as cousas van pasar. As boas conclusións son as da xente xoven. Quedadevos con elas, porque o resto xa somos un pouco máis historia. Pero, bueno, gracias a Ateneo, poucas institucións hai máis claramente representativas da sociedade civil con Ateneo, por introducir dentro do seu ámbito a cultura industrial, porque podemos falar de cultura industrial. Debemos falar de cultura industrial, non é porque empezar a falar eu, non? Debemos incluir a cultura industrial como formando parte da cultura, non? Despois falei de Santiago, que
non lle deu moito a cara a cultura. Pero agora tamén temos isto alcalde xa xoven. Gracias Ateneo, gracias Antón e Daniel. Porque estamos falando constantemente, todos de autoestima, non? Chamaste de outra maneira, pero estamos falando de autoestima. E de que empecemos por nós para visualizar Galicia. Vou poñer un exemplo. Se falamos da madeira, que é o meu, non? Acabarei mendo a... Cando falamos da madeira en Galicia, que nos ven á cabeza? Que é o que... Que é a imagen que tedes así, sin pensar? Os eucaliptos, está ben? O carballo, vale? Unha procesadora forestal cortando pinos, xa me meter o pino tamén, unha pista, un autocargador cun camión aí na pista forestal, incendios, aserradeiros, sí, ao máximo que chegamos, aserradeiro, que ali con pilas de pinos ou rimas de tabla serrada. Por que cojones nadie se representa a cociña de Santos que está na súa casa? Aproveitando está aquí José Antonio. Por que unha marca que ten Galicia de carácter alemán dentro do contexto máis amplio do que chamaba contra Daniel, que estamos amueblando os hoteles de todo o mundo, competindo cos alemanes, cos italianos, pero nadie nos representamos. Cando falamos de madeira, cando falamos de Galicia, agricultura, ganadería, terra atrasada. Entón, hai que cambiar o chip. O sea, a primeira cousa, por Dios, Galicia non é eso, moito máis que eso. Pola historia, pero sobre todo polo presente e polo futuro, sobre todo, non? Hai que darnos autoestima. Gracias, Daniel. Eu non o conozco de hai moito, pero é unha das persoas que máis me sorprendeu das últimas que conocín, este señor de Orense, como lle chama Antón, un técnico de formación que é capaz de ter tempo, de parte de dirigir a súa empresa, para sumergirse en temas de cultura social, cultura, como decía Antón, pues entre Schumpeter e o italiano e o inglés que acaba de citar, o Marshall, non o da Segunda Guerra Mundial, sino o autor británico. Un técnico. É todo o contrario do gallego, tamén, do gallego tradicional, que é desconfiado e insolidario, por iso nos teñen. Ele é todo o contrario, predica o amor empresarial, valga a expresión. Meteuse ca historia gallega, ten a valentía de facer un recuento da historia gallega, cultural e industrial, e dos movimentos europeos, e incluso de un montón de desarrollos de distritos europeos, en Italia, en Austria, en Baviera, e despois invitar ao profesor de Historia de Galicia por excelencia, Xan Carmona, á mesma mesa. Hai que ter valor. Bueno, pero eiche decir que Daniel e máis eu coñecímonos porque ele iba ás conferencias de historia e de patrimonio industrial. Xa me parecía a min, xa me parecía a min. Coñecímonos así. Xa me parecía a min. Bueno, pues entonces, gracias Daniel, gracias Antón, por traer optimismo, historia da industria gallega e facernos preguntas a todos sobre que vamos facer, cal é o futuro.
pero ao mesmo tempo esperanza nese futuro, de que a nosa xuventude non teña que emigrar, de seguir emigrando, sobre todo a que ten talento e está preparada, non? Que o estamos mandando fora a veces por falta de oportunidades. Aquí sigue pasando, pese a todo. Entón hai que poñerse deberes. Hai que poñerse deberes. Públicos e privados. Conto vos, para agotar o meu tempo, despois volvemos sobre todo isto con máis diálogo, para que non seña monótono. Pero conto vos un pouco a miña experiencia de 45 anos de industria en Santiago. Entón, a ver, Santiago, como entidade pública, viviu e vive e sigue vivindo de espaldas á industria. Vale? Ten a súa historia dos curtidos, do liño, que, como se argumenta no libro, por falta de escala e por estar lexos dos mercados, non conseguiu enganchar a revolución industrial, non? Entón, Santiago estuvo 100 anos de espaldas á industria. Digamos, bueno, se me permite falar como santiagués, non se me toma mal, foi unha cidade de curas e médicos, non? E pese a eso, efectivamente, apareceron, vou non concretar en 4, moitas máis, non? Xa se entende, pero vou falar de Televés e de Castrosúa e de Urovesa e de Finsa. Houbo, teño que reconocelo en favor da historia, xa que está aquí en Carna, houbo un asomo de preocupación pola industria. Se vos son sincero, eu creo que foi máis por un reparto é a miña concepción, perdonade, foi máis por un reparto de posicións que tiñan que buscar o bipartito de Bugallo e Encarna, que tiñan que buscar e acomodo tiñan que facer un reparto de tal, que puñeron ao frente da industria en Santiago o único e o mellor conselleiro que jamás houve, nin volveu a ver, que foi José Manuel Iglesias, que quero ter un recuerdo público para ele. Porque eu creo que lle meteron algo nas maus probablemente sorprendente para ele, e implicouse, está aquí a xente do Tambre, que seguramente me dá razón, non sei cantos viveron, e implicouse descomunalmente. Ese é o origen do polígono da Xionlla. Por desgracia, bueno, naquele momento creamos un pequeno equipo de traballo, que era o señor Sierra, por desgracia xa morreu, o fundador e presidente de Urovesa, como sabedes, José Manuel Castrosúa, que por desgracia tamén morreu moi xoven e foi un gran valor empresarial, porque realmente ele era o líder do equipo, e Televés, que daquela dirigía Jorge Lorenzo e eu. E creamos e vímonos. A única que tiña, das 4, a única que tiña suelo abundante era Finsa. Gracias ao fundador, que tuvo que escapar de Padrón, porque non tiña suelo, veu para Santiago, entón comprou todos os toxales que encontrou por diante, sin parar, para que non lle volvera a pasar o mismo. Por desgracia, Urovesa foi a Valga, só polígono da Xionlla tardou 15 anos. A Finsa entrou, gracias aí a uns convenios con Encarna, entrou no urbanismo de Santiago hai 6 anos, por falta de acollida da ciudad nos seus planes urbanísticos, aínda que le vai desde o 62. Mira que non pasamos líos para cobrar subvencións porque non exigían de tal. Entón, non, salvo ese pequeno período con José Manuel Iglesias, que yo quero reconocer, a ciudad viviu de espaldas, e vive de espaldas á industria. E Urovesa está en Valga, e Televés está en Sigüeiro. Recordo o señor Castrosúa, o patrón, o fundador. Temos a línea de montaje máis grande de Europa. Empezamos a carrocería en Padrón, continuámosla en Santiago e acabámosla en Sigüeiro. Porque nos 3 sitios tiña un cachiño que non daba para montar unha línea.
Bueno, isto está aí, pero eso xa non importa. A auga pasada. O tema é, que imos facer agora? Que se está facendo agora? Polígono do Soguido está cheo. Non hai suelo industrial. Tárdase 15 anos. Cal é o problema da digitalización do ayuntamiento? O tema da vivienda, o tema da... Porque generar industria... Malo será que hoxe non salga o tema altri, non? Xa me poño a vender. Crear industria é un tema complejo, envolve moitas cousas. Eu só vou dicir unha cousa. Facendo a abstracción de que temos unha cidade patrimonio que é cojonuda e temos a historia do Camiño de Santiago todo isto. Pero, si lle poñemos os mesmos recursos e a mesma intensidade e a mesma proyección política á industria e ao xacobeo, non lle quitemos nada ao xacobeo. Pero se non queremos vivir do turismo solo, ou se o turismo nos empeza a desbordar, ou se o turismo é bon dentro de unhas lógicas, pero se non queremos vivir solo desto e ter fillos camareros, temos que tomarnos en serio isto da industria. Os ratios xa os sabedes, xa son conocidos. Alemania ten o 30%, España pasou do, me parece, están os datos no libro tamén, que vos animo a compralo, pois pasou do 17 ou 12, que está agora, 12,5. Galicia está un pouco millor, pero Santiago está por debaixo da mitad de Galicia en aportación da industria ao Produto Interior Bruto da zona, non? Bueno, en fin, dá pa moito e teño que cortar, pero dúas cousas, é dicir, creo que o libro recolle de maneira acertada, na miña opinión, en que nos últimos, por non ir máis atrás, nos últimos 30, 40 anos non hai diseño nin política industrial da Xunta. A Xunta sumouse ao concepto español de o mellor ministerio é o ministerio que non existe. O mercado vai resolver isto, solo. Ese tema levounos, insisto, España a pasar de 17-18% da aportación ao Produto Interior Bruto da industria ao 12-12,5% que debe andar neste momento. Galicia sumouse esa corriente. Eu, en 45 anos, gestionando unha empresa de madeira en Santiago, conocín desde Diez Guedes non menos de 20 directores do IGAP. A relevancia vai baixando a pasos agigantados, como os directores de banco, non? Que vas vendo que o que ven é moito peor que o anterior. Non hai un diseño, non hai tal. Propóñense aí 3 ou 4 sectores ben interesantes. Xa saliu tamén a bio, o sector bio. A ver, a apuesta, está aquí Ramón Lois, e quero yo reconocer públicamente, a apuesta do polígono e da Asociación do Tambre, que non me salía, perdón, e especificamente de Ramón Lois ao frente dese diseño, pois crearon condicións como debe ser, agora falarei de Xestur, crearon condicións para que surja o ecosistema. O importante é o ecosistema, non é o envoltorio, pero hai que darlle facilidades para... non surgen espontaneamente. Por tanto, nese sentido, parabéns a Sionlle, parabéns a Ramón Lois por dar facilidades para que o ecosistema se desarrolle máis rapidamente e sin obstáculos. Decía, residiando a política industrial no IGAP, desgraciadamente eu creo que estamos enfocando, que a veces habrá que facelo, non digo que non, pero estamos enfocando os recursos públicos a salvar o que vai mal, a contener o que vai mal e que vai morrer,
tarde ou temprano. A lei do mercado é así de jodida. Podemos cambiar o sistema capitalista, pero entonces gastar recursos en amparar, en vez de potenciar o que vai ben, ou en vez de dedicar os recursos a diseñar que sectores van ben a Galicia. O bio, vamos por el. O dos chips de Taiwán, vamos por el. O Xestur, pero estos son aspectos parciales, é dicir, unha política industrial ten moitos componentes, pero requiere recursos e equipos centrados neso. A Cámara de Comercio propúxelle o señor Bugallo, a nova alcaldesa debeu ter nun caixón, e senón volvémoslo a poñer ao día, un planteamiento para cambiar as cousas en Santiago. Fai falta, volvo do turismo. Non hai organismo de turismo no ayuntamiento, na xunta, na tal, atraendo clientes, potenciando Xacobeo. A industria requiere o mismo. Demóstralo no norte de Portugal. Temos aí o exemplo no norte de Portugal. Hai que copiarlo, non hai que facer outra cousa. Pero requiere equipos e recursos centrados neso. Porque ten moitas patas. Eu estou tocando o IGAPE. Pois non me extraña que non teñamos política industrial. Non me parece incoherente co que eu vin en 45 anos no IGAPE. O Xestur é un error. O concepto da Xunta co Xestur é un error. Non é unha sociedade mercantil que teña que axustar o balance a fin de ano. O Xestur non é para eso. O Xestur é para diseñar as necesidades de suelo industrial, de redes, de contenedores, de facilidades, pero, insisto, ten que haber un equipo centrando todo este tema, porque non vale ter terreno e non ter licencias. Non vale ter terreno e licencias e non ter vivenda. Non vale ter terreno, licencias e vivenda e non ter 100.000 cousas máis. É posible, pero hai que empezar canto antes. Bueno. Vamos, quería algo, que senón... Bueno, ante todo, moitas gracias ao Ateneo por organizar este debate, que para mí mismo está sendo moi interesante, e iso que eu xa me conozco o argumento. A mí a verdade que me queda moi pouco que decir, porque xa o dixeron eles en distintas perspectivas. Eu engadiría en todo caso que o libro ten un aspecto que a mí me parece moi importante, que se lle debe a Daniel, sin dúbida alguna, que ten unha mirada proactiva. Non é unha mirada acerca do que foi, nin do que das desgracias pasadas ou presentes, sino que, por un lado, o rexistro dun gran número de novas empresas que naceron nos últimos anos en Vigo, digamos, a raíz da influencia de Citroën na área de Coruña en relación á influencia de Inditex, e en Santiago hai que insistir en que ten un potencial industrial moito maior do que se considera. Santiago non é só a cidade de funcionarios, nin antiguamente de curas e de cataráticos. Efectivamente, dentro desta área máis amplia da comarca de Santiago, hai moita industria en Santiago que efectivamente necesita políticas. Galicia necesita unha política industrial, necesita un diseño. E necesita unha política industrial, un diseño, entre outros motivos, e aquí me vou a referir á xeopolítica. Agora hai unha nova xeopolítica que está generando unha nova xeoeconomía. Digamos, acabou a fase en que China era o taller do mundo en exclusiva, como foi Gran Bretaña no 19. Vamos a un desacouplamento das distintas economías, algún tipo de nova guerra fría, e iso ten moitos inconvenientes, moitos problemas que poden derivar en tensións bélicas, pero tamén ten o aspecto de que obriga a unha relocalización da industria. Obriga a que non podas depender das cadeas de suministros que pasan polo Estreito de Malaca, nin que suceda unha pandemia e que resulte que hai que comprar estas mascarillas en Hong Kong.
Entón, en este momento, a Unión Europea ten, en efecto, vastos programas extraordinariamente financiados para xenerar unha política industrial en distintos sectores. Desde logo estamos ás portas, se non estamos xa, dunha nova revolución industrial que ten que ver ca digitalización, que ten que ver ca descarbonización, que ten que ver coa inteligencia artificial, que ten que ver ca inteligencia das cousas, etc. etc. E digamos que Galicia, que en outros momentos, porque non había capital ou porque estaba lonxe dos mercados ou por lo que fora, pois, digamos, tiña peores cartas, digamos, na man para competir, pois, agora non é o caso. E me gustaría xa para rematar insistir en algo que aducín nun libro anterior que se chama Nunha Nova Holanda, que é que Galicia, tomada en conxunto, debe de xerar primeiro un tecido urbano máis importante. É dicir, as 7 cidades teñen que, a miña proposta, estar unidas por un tren con un marxen de media hora para favorecer os intercambios, para favorecer as sinerxias e porque, como moi ben dice Jane Jacobs, digamos que as cidades son o laboratorio da innovación e o lugar onde se crea valor. Entón, primeiro, hai que, isto, Holanda é o que fai. En Holanda non hai un París ou unha Barcelona ou un Madrid, non hai esta cidade, digamos que é a cidade rectora do sistema urbano, sino que Galicia son cidades que ninguna delas ten ese papel, pois son cidades relativamente, bueno, ninguna delas exerce ese papel, as máis grandes son cidade de Coruña, Vigo e Coruña, entón hai que construir unha trama urbana máis densa e ao mesmo tempo unha economía de aglomeración con Portugal. E iso significa, outra vez, planificación, significa infraestructuras, significa, por suposto, o AVE e trenes de mercadorías entre Vigo e o Porto, significa, na miña opinión, a gran cuestión do tren en este momento en Galicia é o tramo Ferrol-Coruña, tamén unir Lugo, Ourense, Vigo, etc., como unha especie de anel, é o que están facendo, é o que se fixo en Holanda, é o que se está facendo no País Vasco, quer dizer, non son extravagancias nin idealismos. E esa, se creamos un polo urbano importante e que xenere sinerxias non só dentro de Galicia, sino tamén dentro do que, porque hai que insistir en isto, en España está o debate sempre do eixo mediterráneo, porque hai unha población, digamos, a población se concentra en toda a costa mediterránea. E no centro, Madrid e a súa área de cidades satélites, digamos. E hai outra conurbación, outra continuo demográfico que vai de Ferrol prácticamente a Lisboa, isto que se máis non se toma en consideración. Por que? Porque hai 2 estados, tal vez porque na propia Galicia isto non está tan na conciencia, non forma parte tanto da conciencia do debate público, e debería, porque evidentemente as sinerxias entre o norte de Portugal e Galicia son intensísimas e iso non pode facer máis que acelerarse. Hai moitas empresas galegas que traballan xa no norte de Portugal. Portugal tamén ten moito investimento en Galicia. Entón, hai aí unha área, un continuum demográfico, económico, social que debe de ser implementado. E esa é outra chance, outra oportunidade para Galicia. É dicir, a nova xeopolítica que xenera unha nova xeoeconomía e unha necesidade de relocalización de industrias pode favorecer que industrias punta, pois o famoso chip de Taiwán, o hidróxeno verde, novas fontes enerxéticas, ou, digamos, esta economía de aglomeración con Portugal e o propio factor marítimo, o propio factor atlántico. Ao final, desde a invención hai 70 anos dos contedores marítimos, o tráfico internacional de mercadorías faise por mar. E, en ese sentido, Galicia non é periférica. Bueno, por tanto, Galicia ten cartas, pero, naturalmente, o poder político, a propia sociedade civil, ten que construir un discurso, un imaginario, e que todo isto despois se manifeste en orzamentos, en planificación e en diseñar políticas industriales, e para iso o primeiro é o que creo que intentamos facer en Galicia Industrial, dar conta de que existe esa industria, intentar facer unha cartografía desa industria e finalmente ter unha mirada proactiva, é dicir, indicar uns vectores, unhas líneas de fuga que poderían conducir a que estas empresas instituyan cadeas de valor entre elas para potenciar o desenvolvemento industrial e, por tanto, económico e social
de Galicia. E nada máis, e espero que agora abramos un debate interesante. Moitas gracias. Moi ben, pois como é habitual, nas sesións do Ateneo se abre un turno de intervencións e contestarán os ponentes como desexen. Se hai unha palabra pedida. Moitas gracias. Eu vou a referirme únicamente a Santiago como municipio e como cabeceira dun hinterland, pero Santiago municipio, para reforzar algunhas das tesis que de alguna maneira xa dixo José Carballo, pero hai que darlle cifras. En este sentido, o peso do sector industrial en Santiago é do 6,3% do Producto Interior Bruto. Por outra banda, o sector servicios supón o 81%. Isto, evidentemente, reflexa un desequilibrio por canto que, evidentemente, calquer sector que teña moi postas todas as súas oportunidades no sector servicios, con unha debilidade no sector industrial, evidentemente, pois ten máis risco, ademais que o sector industrial, de alguma maneira, como se dixo, efectivamente, ten unha maior posibilidad de retribución, de innovación, de creación e de absorción do I+D+I. E aquí vou, efectivamente, ao importante papel que en Santiago ten a nosa universidade. Unha universidade cada vez máis investigadora, unha universidade que cada vez ten máis capacidades de innovación, de desenvolvemento e de innovación, que necesita, efectivamente, con base en eso, que dende a administración pública, en concreto, me alegro que este aquí a alcaldesa, necesita que se posicione. Santiago ten que posicionarse para cambiar esta correlación entre os distintos subsectores que conforman a creación de valor na cidade. O sector industrial un 6,3, que efectivamente é moi pequeno, mentras que hai un sector servicios enormemente importante. Por lo tanto, primeiro, coincidendo con José Carballo, hai que posicionarse como cidade para desenvolver a industria en Santiago. Eso significa, sin duda ninguna, primeiro, claridade no posicionamento, crear organización e darlle recursos. E logo despois, efectivamente, impulsar a través, non sei se dun instituto de promoción económica que xa estuvo en outros momentos posto en riba da mesa, pero efectivamente captar, promocionar e facer que o sector industrial en Santiago se poidera impulsar a súa colaboración, como se decía. Sí, gracias. Se conoce que imos baixando, porque eu habíame quedado co 7%, pero a universidade está máis ao día, seguro. Así que xa non estamos nin no 7%. Volvo a decir, eso requiere un equipo. O diseño que fixo a Cámara de Comercio e que ten o Ayuntamiento encima da mesa ten que ser, non pode ser de outra maneira, público-privado. Creo que ten que regirse por traballar con espírito mercantil, pero é inevitable que esteña a administración dentro, porque moitas das súas políticas o feten aí. Pero é un tema de decisión política. Pero hai que poñer un presupuesto e un equipo humano. E hai un proxecto presentado pola Cámara de Comercio, se hai outro millor, escollemos ese millor, que debería poñerse ao día e ejecutalo. Mira, eu sospeito, estando completamente de acordo con Pancho Candela, sospeito que a cifra está un pouco infravalorada polo tema dos servizos a empresas, non? Pero, bueno, de todas formas, é evidentemente inferior, se Galicia representa en este momento o BEAB industrial o 16%, Santiago non é un 6, pode ser un 8, un 10, pero, bueno, tanto ten. Son datos do Instituto
Sí, bueno, pero xa sabemos que en este tipo de cálculos sobre a distribución sectorial do BAB, os servicios á empresa que nos últimos anos externalizáronse moito, pois aparecen como servizos moitas veces e non dentro da industria. Pero a diferencia é mínima e o acordo completo. Simplemente un pouco por comentar. E simplemente eu creo que esa idea de algún tipo de oficina de promoción industrial ou asencia ou nos términos que se vexan, a mí parece efectivamente unha cuestión de primeira necesidade. Hai unha elaboración exterior, pero a labor máis relevante é a que hai que mover internamente para facer atractivo, acoller e que veñan. E que se desarrollen aquí. Aquí non tivemos a sorte de zona franca. Non tivemos zona franca. De algún xeito, se vivíramos un pouco máis atrás, eu diría que zona franca tiña que ter extendido un pouco o seu eido a algúns outros lugares de Galiza, polo menos, pero non foi así e, claro, en Vigo esa función ocupa a zona franca. ¿Alguna cuestión más? A mí me gustaría introducir un dato del que no se habló, que es el de la población. Un dato a mayores que es el de la población. Desde hace 12 años, Galicia pierde 3.700 chavales que al acabar la secundaria se van fuera a estudiar y no vuelven. La población ha bajado 70.000 habitantes en los últimos 12 años. La previsión del INE para el 2035 es que seremos 2.530.000, es decir, 170.000 habitantes menos que hoy en día. Imagínense ustedes la ciudad de Vigo sin habitantes, sin gente. Eso es lo que seremos. Los temas de optimismo, de todo lo que tenemos y demás, el tema es qué futuro tenemos realmente. Porque seremos en 15 años una sociedad mucho más envejecida, sin jóvenes porque no nacen y porque los mejores se van fuera. Si ese discurso xa o coñecemos, quer dizer, iso está máis que sabido, analizado, o tema trátase si hai, inda que seña un ferro ardendo para agarrarse a él. E é o que propoño, porque se seguimos nesa mirada, pois vamos a contemplar lánguidamente este tal. Eu entendo que hai brasas para encender o lume. Entonces eu simplemente comento iso. Evidentemente, ese discurso coñecémolo todos perfectamente, lamentablemente. Unha cosa moi mínima, que esa análise e esas proxeccións do Instituto Nacional de Estatística son de hai como 2 ou 3 anos, ou de antes do coronavirus, en realidade. As cousas nos 2 últimos anos son moi distintas. Curiosamente, aquí o que pasa é que a taxa de mortalidade aumentou, a taxa de natalidade caeu dunha maneira radical nos últimos 3 ou 4 anos e entonces perdemos poboación polo lado do crecemento vegetativo. Pero cambiou radicalmente nos últimos 2-3 anos o saldo migratorio, porque resulta que estes 2 últimos anos, e ademais con unha tendencia crecente, son máis os inmigrantes que os emigrantes en Galicia. É certo que habería que estudiar a cousa máis a fondo e ver a cualificación dos inmigrantes e a cualificación dos emigrantes, onde probablemente ti teñas razón. É dicir, pero habería que velo ben, porque tampouco está tan claro que os inmigrantes sexan todos digamos, de profesións de relativos de salarios. Bueno, habría que estudialo, pero en todo caso eu matizaría, e este argumento quedábamos todos moi felices, bueno, moi infelices, até hai pouco tempo moi infelices, non hai que pensalo e hai que esperar un par de anos máis antes de decir nada, a ver se a tendencia actual se consolida ou a ver se volvemos á situación de atrás, que eu non o sei, francamente. Bueno, yo me apunto a lo de Daniel. Unha das experiencias para mí máis reveladoras destes últimos 5 anos que tuve que facerme cargo por enfermedad do presidente Sierra, primeiro, despois que xa morreu, da Cámara de Comercio de Santiago, como sabe a alcaldesa, son os premios PYME Santander.
Banco de Santander. É unha función, supoño que fai o banco, en que convoca por provincias 6 premios todos os anos que organizamos e que nos encargan de organizar as cámaras de comercio. Das cousas máis reveladoras e máis esperanzadoras contra a opinión de Fontán é o catálogo de empresas que se presentan, todas pymes, e a riqueza que eu vin aí, que en parte recolle a mesma esperanza do libro. É increíble a cantidad de pymes que temos en Galicia. Natalia conoceu mellor. Pois eso, internacionalizadas, capitalizadas, xente moi formada. Recordo que un dos que concursaba no último, bueno, ti que faz? Rama do automóvil. Non me acordo agora o nombre específico. Cantos sodes? Pois somos 35. E onde estades? En Porriño, claro. Bueno, en Porriño, en Bahía e en Shanghái. Que formaría parte desto que estábamos comentando, por ejemplo. ¿Cómo? 28 años, 29 años. Sí, estamos en Porriño, en Bahía, en Brasil e en Shanghái. Bueno, nada, acompañaron as empresas do automóvil, lógicamente, vanse localizar onde... Pero, bueno, esa capacidade... Esta é a esperanza para mí, esta é a esperanza de Galicia. Quería citar o dos premios, non polo premio en sí, sino porque quen participa nos tribunales e entrega os premios e todo este tema, descubre, se estades algún interesado, habilitamos este camiño. Descubre unha Galicia que eu, despois de 45 anos nunha gran empresa en Galicia e tal, desconocía en gran parte. E iso é moi esperanzador. Unha apreciación así moi breve. A ver, España vive a emigración do rural ás cidades e no último período está vivindo a emigración das cidades medias ás grandes cidades. A Madrid e Barcelona, sobre todo, realmente sobre todo a Madrid. En realidad se fala moito de Cataluña, pero se fala menos do modo en que Madrid concentra o entusiasmo e os investimentos do Estado. Entón, aí tamén hai un factor, digamos, de dinamismo político e de chamar a atención sobre que, efectivamente, a ver, España é algo máis que Madrid. E, por tanto, tamén hai, desde o corredor atlántico hasta miles de investimentos que poden poñer na mesa, o que falábamos das conexións ferroviarias, que podan derivar nun certo dinamismo de economía galega. Pero, para eso estamos aquí, para plantear debates, para iniciar discusións e para efectivamente, ter algún modelo de modernización da sociedade galega. Algún modelo de modernización da sociedade galega que impida que, efectivamente, acabemos sendo unha sociedade de vellos. Repito, o libro creo que non é especulativo, dice as empresas que hai e con volúmenes como se dice, con moitos millóns de euros anuales nas súas contas correntes. Entón, quero dicir, non é especulativo, está dicindo algo que hai. Pois isto que hai, con isto hai que facer algo. Isto que decimos, e hai que ter unha mirada que densifique esta rede de empresas e que lle dé un sentido e unha orientación para multiplicar as sinerxias e multiplicar efectos, esta idea. Que a situación presente esta, evidentemente isto é así. Sí, eu, aparte de darvos as gracias e darlle as gracias a Ateneo, porque por fin estes temas se tratan en Santiago como se teñen que tratar. Temos unha catedral, pero non somos unha catedral. E estamos devorados por ela. Entón, primeiro, grazas polo libro, porque dice a verdad. E segundo, eu o que vos quería preguntar é como facer de este discurso realista de esperanza e optimismo de presente cara ao futuro, que nos merecemos, transmitilo a todas as persoas, dicindo a verdad. Cantas veces a leu no periódico a obra que se está facendo en frente ao Peregrino. Un antigo taller de coches de reparación que se vai a convertir nun centro de tecnoloxía punteira en patentes. Cantas veces a leu na prensa? Por que non se fala dele en permanencia? Por que non se fala dos muebles de Santos? Ou por que non se fala da madeira estrutural de Finsa que por fin puxo en marcha? Todo eso
somos nós. E é a única maneira tamén de mudar esa moda de que a nosa xente nova ten que ir a estudiar a Madrid porque logo se queda ali a traballar. E todo isto o que vos pido é que se convirta en eso que chaman agora relato, porque é a verdad e porque nos merecemos esperanza e ilusión de presente e futuro. Rápido, se oye, sí. Felicitaros en primer lugar por el libro que habéis hecho, enhorabuena. Y luego también quería hacer una consulta a José Carballo, aprovechando que... no sé. Perdón. Quería hacer, poner en valor lo que se acaba de decir, el CLT, porque cuando se piensa en Madera de Galicia, ¿por qué no se piensa en un CLT? Bueno, a lo mejor por la profesión pues lo conozco mejor, pero yo pienso en la madera del País Vasco y pienso en Egoin, pienso en la madera de Europa y pienso en Stora Enso. Quiero decir, ¿por qué no se ha hablado nada, se está hablando de innovación y de todo esto, pero no se ha puesto en valor este punto? Gracias. Necesitamos políticas privadas y, sobre todo, políticas públicas que tiren de la madera. En ese sentido, uno de los últimos acuerdos de la legislatura anterior del Parlamento gallego, en fin, apoyando que el 20% de los edificios con participación pública lleven madera estructural, es un buen paso. Hasta ahora no la teníamos, como dice Encarna, llegamos tarde a este tema. Europa nos lleva 30 años de delantera, pero llegamos y deberíamos y podríamos convertir a Galicia en la proveedora de madera estructural al menos de toda esta parte del Atlántico. Estamos en ello. Eso va por buen camino. Sí, se permitides, hilvanando este mismo tema, vámoslo poñer no ámbito de todo. Decir, a veces vamos tarde, pero a veces chegamos a tempo. En breve vaise construir xa varias obras en Galicia con sistemas mixtos de madeira e hormigón que se desarrollaron ao amparo da Universidade de Santiago, que ti ben conoces, que temos o mellor laboratorio da madeira de España, é a gran referencia. Está facendo un traballo para Galicia e para toda España, é dicir, aí estamos traballando. Vamos a ser os primeiros en España en facelo. E iso está dentro do ámbito do que vos dicía antes, do espírito do distrito industrial. É un produto onde teñen que intervir varias empresas diferentes, dende Finsa, Chilonor, a súa empresa que fabrica CLT, a nosa, como fabricante de hormigón, empresas de conectores, laboratorio, centros tecnolóxicos que desarrollan hormigóns de baixa emisión de CO2, aproveitando e recircularizando cenizas que outros de queimar biomasa. Esos produtos, o primeiro sitio de España que se van a elaborar aquí en España, en Galicia, e xa se van a montar, algunhas en obras privadas e en outras en obras da administración. Non sempre vamos tarde, non sempre somos individualistas, non sempre non nos entendemos. Un pouco é isto. E isto non é... Escribir un libro non deixou de ser unha coña maravillosa para min de estar con Antón e de todo iso. Pero realmente o importante desto é que o distrito exista. Non un libro que fala do distrito, senón que nos convenzamos de que somos un distrito, con todo o que implica. De poder falar con Finsa, que Finsa non teña suspicacias, que eu son dun sector totalmente distinto e enemigo, e podamos compartir coñecemento, desarrollar produtos xuntos, que eu me poda aproveitar do seu tamaño, da súa capacidade e eles do meu rebulir ou de outras inquietudes. Estendamos eso aos do aluminio, aos da pedra, aos da louxa, aos dos chips, aos do leite. O difícil desto non é o libro, o difícil é plasmalo, pero podemos insistir en non velo, pero está aí. Pero como di Antón, o bon de escribir o libro é que non é un desarrollo de gabinete, non? Creo que son as palabras que usa Antón, non é un desarrollo de gabinete. Daniel escribe un libro
cando xa antes practicou ca súa empresa o contenido do libro. Esta é a parte realmente boa e positiva. Chegamos 30 anos tarde co CLT a Galicia, pero non só en España, como di Daniel, sino que eu diría que, ainda que hai algunha patente por aí europea, Europa este camiño da colaboración non nos seguiu. E así como eu creo que efectivamente a madeira estrutural vai coller unha pequena cuota de mercado, a cuota que máis lle interesa a FINSA é a colaboración da madeira co cemento, co aluminio, co aceiro. Que ademais eu creo que é un sentimiento egoísta, porque son eles os que teñen o mercado. Por que me vou pelear con eles? Vou ver se lles podo aportar algo. Porque o mercado xa o teñen eles. A vía para querendo o meu produto xa a teñen eles. Para que me vou a pelear? Voulles axudar. Eu creo que ese é o espírito. FINSA entende así. E vamos marcar camiño. Incluso metendo as cenizas, que é un produto complicado, da generación de calor con biomasa, como un dos componentes do cemento que vai a ir aliado ca madeira. E que en isto, ca axuda efectivamente da universidade, neste caso, da Politécnica de Lugo, pois vamos a ser pioneros en España e en Europa. Pois eso, a ver se animan os outros sectores. Perdona, Daniel, que interrumpinche, pero por completar. Eu, bueno, en relación ao que comentaba Encarna e Fontán tamén, creo que non é tanto como está o vaso de cheo, si está cheo ou si está baleiro, senón si está enchendo ou si está constante ou si está perdendo auga. Entón, creo que nada pasa por casualidade, ou casi nada pasa por casualidade. O feito de que Madrid teña a industria que teña, ou Cataluña, ou País Vasco, non é por casualidade, é porque estamos a serie de decisións. E, por tanto, a nosa historia nos condiciona, pero tampouco é inmóvil. Entón, o que temos que facer é tomar decisións e ser serios por todas as partes, tanto a función pública como a función privada, e poñernos a traballar de forma seria e poñernos as pilas. Porque, ademais, outra cousa tamén moi relevante agora hai unha guerra de talento brutal en todo o mundo. E o talento chama o talento. A xente talentosa quere traballar alá onde está a mellor xente. E iso é reversible. De feito que, se a xente agora mellor formada do mundo ve que aquí hai unha industria, unha universidade, unha tecnoloxía que os ampara, virán aquí. Porque, ainda por riba aquí, se vive mellor que en moitas partes do mundo. Entón, non van a Madrid porque se lle mellor a Madrid, que se lle peor que aquí. Van a Madrid porque hai máis posibilidades de poder desenvolverse. Entón, creo que o que fai falta é, efectivamente, unha aposta selectiva seria, con investimento en I+D e aplicación, e poñernos a traballar e a darlle a volta a isto. E pódese, como se puido, en outras moitas partes do mundo. E o libro é unha mostra de que temos os recursos necesarios para poder facelo. Que o de ser positivo, Fontán, non é tanto unha cousa de ser optimista, sino actuar na única realidade que vemos como posible, de realmente darlle a volta a isto e ser millores e facelo millor. Moi ben, unha derradeira cuestión, dúas máis. Bueno, antes de nada, parabéns por o libro, creo que é un chute de optimismo moi necesario. Eu tiña unha pregunta, dentro do deserto de ideas ou apostas estratégicas por parte da Xunta que houve nos últimos anos, con permiso do Xacobeo, sí que teño a sensación de que se fixo unha aposta, por exemplo, polo tema do polo aeroespacial das Rozas. Gustaríame saber a vosa opinión a respecto de que podemos esperar diso, se realmente pode deparar algo positivo ou frutífero de cara ao futuro, ou se estamos ante un bluff, porque, bueno, falase moito do polo biotecnolóxico, pero eso sí que pode ter o mellor unha relación coa historia da industria química que houve en Galicia, o aeroespacial, pois, a priori, non tanta, nada, simplemente saber que opinades dese sector, do futuro, e se realmente pode deparar algo. Mira, no seu momento cando se creou, que xa levamos alá canto, igual 7 anos, desde que se creou,
Pois a verdade é que parece unha aposta excesivamente arriscada por parte da Xunta de Galicia, porque eu creo que se hai que apostar por algo, ten que ser algo no que haxa industria, tecnoloxía e ciencia. O sea, unha industria que traccione, unha tecnoloxía que se pode aplicar e unha ciencia que tamén respalde a parte de I+D, non? E nese caso non había ningunha das tres cousas. Entón, de ter feito unha aposta económica como se fixo grande nese momento, eu non teria escollido nunca ese sector. Agora, feita a aposta, e despois de 7 anos, pois creo que empeza a haber resultados. Igual, se tiveramos investido os mesmos cartos na madeira ou na alimentación, terían sido máis beneficios para Galicia, pero unha vez que xa está feito e que xa hai certa industria e certa startups dese sector, pois os resultados tampouco non son malos. Creo que sí que está habendo pequenas PEMEs e pequenas startups nese ámbito, e tamén está habendo algunha empresa, sobre todo no entorno de Vigo, que traballa só para automoción, que tamén xa traballan para o sector aeronáutico. Co cal, eu creo que podemos ter certa esperanza tamén con ese sector en Galicia. Unha derradeira... Buenas tardes, me sumo indudablemente al libro de Daniel y Antón y a todas las opiniones que han surgido de esa mesa. Pero me sorprende hablar de empresa, tecnología, ciencia y todas estas cosas. Yo, desde el sector de la construcción, con una experiencia de 33 años de profesor de universidad y un seguidor de la formación profesional, me sorprende que la pata que falta a todo esto, porque no olvidéis que sin nosotros no hay nada de lo que habéis hablado. Ni Finsa, ni Rodiñas, ni ninguna empresa estaría ahí si no hay las infraestructuras, la construcción de los edificios y demás. Y hoy el sector de la construcción está en un estado crítico, lo digo como alarma. Estoy indudablemente, conozco el sector Galicia, conozco Portugal, conozco algo del extranjero, Bélgica, donde hemos trabajado. Y nuestros trabajadores gallegos, tienen un nivel equivalente al polaco. Los portugueses quedan lejísimos, los de otros continentes mucho más abajo y los de Europa del Este ya no se cuentan. Pero, ¿por qué digo esto? Porque soy un crítico profundo de la formación profesional. La universitaria, he trabajado en planes de estudios, de escuelas técnicas, etc. No voy a hablar de eso, porque me llamarían partidista. Pero la formación profesional, que la necesitamos, nadie ha hablado de ella. El día 11 y el día 12, curiosamente, habéis criticado a la Xunta, habéis criticado a los políticos, habéis criticado a los ayuntamientos. Comparto vuestras críticas, me sumo a ellas, incluso en el plan de ser constructivos. Pero la formación profesional, el día 11 hay un congreso internacional que se llama Empleo, Formación y Aprendizaje en el marco de la vida a lo largo del mundo del trabajo global, aquí en Santiago. Somos, desde hace tiempo, tenemos alumnos de formación dual. Hablo de formación, creo que con un cierto conocimiento. Estudio, crítica y participar con los centros de formación. También tenemos por primera vez a un retorna, que no comparto. Se lo hemos dicho al presidente, se lo hemos dicho a Román, etcétera, que hay que hacerlo de otra forma. Habéis hablado de la inmigración. No creo, ni soy victimista de las estadísticas poblacionales. Si se van a Madrid, se van porque son los mejores, son buenos, no son tampoco los mejores, pero son buenos, pero hay un mercado que reconoce el valor del trabajo y lo pagan. Aquí no tenemos fe en la formación profesional para preparar a los que salen de formación profesional, a la dual, a los aprendices, a los que van a hacer cursos de prácticas.
Hablo desde mi sector, el sector de la construcción. Daniel, hemos hablado mucho de esto, y aún nos queda mucho por hablar, pero creo que vosotros, empresarios, y yo como empresario pequeño, creo que tenemos que empezar a criticar la formación y tenemos que aportar nuestras ideas, nuestras necesidades. El CLT y todos vosotros tenéis sectores donde la robotización y la automatización prima sobre la mano de obra. No me preocupa. Claro, si tengo una máquina y un robot que me hace mi trabajo, tengo 2 especialistas que le puedo pagar por 4 trabajadores de media clase. Pero en la construcción todavía tenemos que poner ladrillo a ladrillo, baldosa a baldosa, tubería metro a metro. Claro, la suma de la madera y del hormigón prefabricado nos ayuda a hacer el edificio, pero hay que hacer las tripas interiores. No os entretengo. Simplemente os invito que el día 11 y el día 12, el que tenga ganas de ver cómo está la formación profesional en Europa. Se nos compara con Finlandia, con Suecia, con... En fin. Gracias. No sé cómo está, no te puedo contestar al tema de la construcción, ¿no? En el tema de mi empresa sí te puedo decir que somos unos absolutamente convencidos, lo explicaría mejor Fontán, pero yo creo que vamos con la 6ª o 7ª generación de formación dual en todo el tema mecatrónica. No sé, habrán pasado o estarán trabajando en FINSA o habrán pasado por FINSA, pues quizá más de 100 técnicos. Yo he dicho muchas veces en alguno de los foros de la universidad que todas las carreras técnicas deberían ser duales. Cuanto más se retrase en convertirlo en duales, más retraso llevaremos con Alemania. Bueno, totalmente de acuerdo. Es decir, la formación, ya no la formación profesional, sino la formación dual debería ser general. Es complicado a veces aplicarlo en las pymes, efectivamente, hay que flexibilizar los criterios, pero desde luego en las grandes empresas y desde luego en la mía, en fin, se le dejo el micrófono a Fontán, te da una lección magistral, pero somos absolutamente partidarios, pero por convicción. Un alumno, digamos, de grado superior con formación dual, en 3 años se puede hacer cargo del mantenimiento de una fábrica de las nuestras, que es muy compleja y muy intensa en tecnología. La misma persona sin formación dual tarda 6 años, 8 años. Con formación dual lo consigue en 2, 3 años. No, las discusiones, vamos a prescindir de discusiones. Sí, contestar alguno más nosotros. Nada, por apuntar, es decir, eu penso que a implementación da formación dual en un inicio penso que se quixo facer unha réplica de Alemania, que era a que funcionaba, pero claro, a estrutura de tamaño de empresa en Galicia, en España, non ten nada que ver ca alemana. Entonces, o que pode facer a Siemens en FINSA pode servir, pero en todas as demais empresas, se tes unha condición de quedarte con unha cantidad mínima de alumnos ou de tal, en un sistema de empresas totalmente de empresas moi pequenas, pois claro, non funciona. Iso hai que retocalo. E pois hai un tema social, quero dicir, falando da construcción, lamentablemente, eu cando era chaval que accedía ao mercado laboral, a construcción iba ou os que non querían traballar ou os que non valían. Esa era na expresión que tal. E agora dicimos que para entrar na construcción hai que estudiar. A mí un día un montador me dixo, mira, eu se teño que estudiar tanto para isto fago-me abogado. É dicir, quero dicir, é un tema social. Temos que valorizar os nosos oficios. E valorizalos son, eu sempre digo, retribución, formación e valorización social. É dicir, eu sempre digo, un montador de Siemens, se ven a montar unha máquina a FINSA ou a calquera empresa de por aquí, vas a recollelo ao aeropuerto, mandas un taxi, ven ali, pon a chaquetilla, repara a máquina, lévalo a un dos millóns hoteles do sitio,
vólvelo para lá e vai a vivir ao seu barrio onde vive o profesor universitario, o abogado, o que tal. Ten o mesmo prestixio que calquer traballador intelectual, profesor ou o que sea. Claro, para iso temos que ter as empresas que produzcan os elementos da calidad suficiente para poder pagar esos técnicos e telos valorizados e tal. Eu creo que é unha pescadilla que se morde a cola. A construción. En Galicia temos a oportunidade única. Eu isto foi no predicando por moitos sitios por aí. Podemos ser, ahora dice o hub. Galicia podía ser o hub principal de construción industrializada de España. Quer dicir, a construción estáse mudando, está cambiando todo. Falta de man de obra, pero non só iso. A Agenda 2030, a descarbonización. E claro, iso que fai falta, industria, producir en factorías e ensamblar o máximo posible. Que industrias? Pois industrias de aluminio, de madeira, vuelvo a repetir, de pedra, de pizarra, de hormigón, exactamente nas que somos líderes prácticamente en todos os sectores. É dicir, podemos nos convertir no gran proveedor a nivel nacional de todo ese tipo de tal. Bueno, a raíz destas predicacións, ao final, armamos unha especie de clúster que andamos aí no tema e tal. Hai moito que andar. Pero xa estamos, dicir, temos que acelerar máis, porque temos os mimbres para facelo. Igual o concepto da industrialización da construción non é un concepto así moi fácil ou moi habitual de asimilar. Para ti sí, pero para... Pero, bueno, básicamente, calquer sector nos últimos 100 anos cambiou enorme. A construción moi pouco. A construción clásica moi pouco. Sigue encofrando. Bueno, en vez de facer o cemento na obra, ahora leva en cubas, non? Pero, básicamente, ali un tío ca ferralla e co tal, e pisando, e encofrando en línea, non? Eso acabouse. En Galicia hai un montón de empresas que fabrican casas prefabricadas, en madeira, en metal, con distintas versións. É dicir, este é o camiño, non? Eu vim a hablar do meu libro, pero xa que aproveito, vou falar das miñas obras tamén. Entonces, dice, tendes aí o edificio este da Fundación de Amancio Ortega. Esos edificios son os edificios máis prefabricados, con un nivel de prefabricación máis alto que hai en España. Lévanse construídos 6, estamos polo 6º, con un período de estructura, con todo, muros, escaleiras, fachadas, pilares, vigas, absolutamente con todo, cada 4 meses. Eso, como sabe Manolo, unha construcción normal sería 1 ano e medio cada un. Bueno, non ven nadie de Barcelona, nin de Euskadi, nin de nada. Somos de aquí. É dicir, ademais, chámannos en Madrid para que vayamos a explicarlo ali, e enseñalo. E eu cando vou ali, pois veño máis arriba e digo, oiga, pasan cosas, a última remato, invitáronos a un sitio ali a falar e había unha obra en Barcelona, outra en Madrid e outra en Lisboa. E chamáronos a nós levamos unha en Lugo. Digo, señores, xa sei que en Barcelona pasan cosas, e en Madrid, e en Lisboa, e en Lugo tamén pasan cosas. Miren máis para aquí que tamén pasan cosas. Bueno, Bueno, moitas gracias, reitero o agradecemento pola vosa aportación, desa historia, desa autoestima e desa crítica tamén con la que nos vamos, y por lo menos en mi caso me voy un poco ilusionado más de lo que llegué. Por lo tanto, os agradezco vosa